Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nos Nacho Rei, que é o xerente da asociación Con Eles. Bos días, Nacho, gracias por vir ata aquí. Bos días, gracias por convidarme. Bueno, quería empezar preguntándoche porque esta asociación nace no ano 97, se non me equivoco. Correcto. Para poñer fin a unha situación moi complicada que tiñan naquel momento os pais e familiares de rapaces con discapacidade intelectual, non? Contame un pouquiño como era a situación naquel momento. Pois a verdad que xurde pola necesidade ante unha carencia dos servicios sociais da provisión da administración e das institucións sociais. Este grupo de pais constitúese co obxectivo de dar cabida acollida aos seus fillos unha vez que rematan a educación obligatoria que para as persoas con discapacidade está aos 21 anos. Entonces, unha vez que remataban ese ciclo educativo, había un baleiro, digamos que de asistencial, e decidiron crear esta asociación co fin de poder loitar pola calidade de vida dos seus fillos e familiares. O sea, que entran con vos a partir dos 21 anos, ainda? Exacto, correcto. E hoxe en día, como cambiou? Como crees ti que cambiou a situación e tamén a percepción social, penso, destes Sí, a ver, nuns inicios, ao principio as persoas con discapacidade, creo que todos somos conscientes que existía unha exclusión social e incluso familiar, porque eran persoas que, digamos, que estaban estigmatizadas e non se chegaba a comprender moi ben o que pasaba con ese tipo de carencias intelectuais, non? Entón, evidentemente, como sociedade fomos medrando, mellorando e nun proceso normal pasouse da exclusión, pasouse a integración, é dicir, a darlles unha cabida na sociedade donde tiñan un oco, pero tampouco non se mesturaban co resto da sociedade. Entón, esa integración dou paso á inclusión, que a inclusión é o que, digamos, que sería o estado ideal. Estamos loitando, traballando en elo, donde as persoas con discapacidade teñen a mesma, digamos, que capacidade e acceso ao que o resto da sociedade, pois, a servicios de ocio, laborais e demais. Entonces, eso é un cambio no que se está ainda todavía loitando. Claro, que falta ainda? Que considerades que falta para conseguir esa plena inclusión? A ver, evidentemente, todo o mundo vaise ao que son recursos económicos, son económicos, técnicos, pero hai outro tipo de recursos, unha serie de tecidos e de elaborar redes de apoio sociais, é dicir, nós traballamos sempre co concepto holístico da atención societaria, non só centrándonos na saúde mental ou física, sino hai saúdes igual de importantes como é a saúde emocional, a saúde social, a saúde espiritual. Entón, nesa saúde social, que é o que nos atañe a toda a sociedade, temos que traballar. Para iso, evidente, necesitamos apoios ás institucións, campañas de información, traballamos en eso, para intentar de concienciar a sociedade de que as persoas con discapacidade ou por razóns de raza ou sexo que non teñan as mesmas oportunidades que todos, non? É dicir, as persoas con discapacidade intelectual non son persoas enfermas, teñen unha discapacidade como podo ter eu visual, auditiva ou outro tipo de discapacidade, pero non teñen unha enferma. Entón, moitas veces estímase esa discapacidade e se lles otorga o papel de nenos eternos, non? É dicir, se trata como nenos, son moi riquiños e tal, pero os tratamos igual como nenos, é dicir, non teñen as mesmas opcións, as mesmas posibilidades que unha persona adulta como son eles. Entón, temos que traballar en eso para que a sociedade inclúa as persoas con discapacidade plenamente. Eso que me decías de que se lles trata como nenos eternos, penso que tamén eles cada vez teñen máis voz, hai actores, hai actrices, pois con síndrome de Down, con outras discapacidades que din, non me tratedes así, non nos tratedes como se fóramos nenos, non? Tamén eles reivindican ese... Claro, entende que os meus propios xefes son eles, é dicir, eu fago o que me pide Miguel, o que me pide Pili, o que me pide son eles, son os meus xefes, é dicir, é a sorte que temos de traballar nunha asociación formada por pais, que se diferencia un pouco das entidades privadas, non? Donde prima un pouco o obxectivo o económico, onde prima un pouco os beneficios económicos. Aquí o que prima é a calidade, é dicir, as familias antepoñen ante todo a calidade de atención aos seus fillos e iso é algo moi importante, porque realmente a nos fainos, digamos que participar plenamente desa labor que facemos asistencial, porque vemos como non simplemente algo mercantil, sino que é unha atención que realmente vemos os froitos e vemos como as persoas o agradecen. E contame un pouquiño dos servizos que ofrecedes, porque cando empezaste supoño que había moi pouca cousa, non? E que fostes ampliando. Contame esa evolución. Claro, efectivamente, ao principio centrábase un pouco en buscar de feito, a asociación foi galopando entre diferentes locales para intentar atopar unha solución axeitada
e estas persoas necesitan moitas veces pois locales adaptados, pois tanto cognitiva como de accesibilidade, e hasta que chegamos ao centro onde estamos hoxe, pois tuveron pois un longo percorrido e onde nos centramos nuns inicios en prestar o que era unha atención, digamos que para que os seus pais e familiares poideran conciliar a súa vida laboral e familiar mentras estuveran os fillos así no centro. Entonces, pois isto foi, digamos que, evolucionando un pouco, vai dunha forma, dependendo, aí sí que dependemos un pouco dos recursos que obtemos, e os servicios xa se foron, digamos, un pouco estendendo a servicios de ocio, deporte, pois de psicosocial, fisioterapia e demais. Entonces, pois todos os servicios foron medrando ao longo do tempo, pois e seguiremos loitando para medrar eso. Contame un poquinho, como sería un día na asociación? Pois mira, algo moi importante que eso non se ve, pero é o que é o transporte. Nos contamos con 31 usuarios, pero veñen de 11 concellos diferentes das comarcas de Arousa e Caldas. Entonces, digamos que a xornada empeza pois a partir das 8 da mañán, cando eles xa se empezan a recoller nos seus fogares. Son de diferentes sitios, pero os que están máis lonxe, pois sobre esa hora se suelen recoller sobre as 8, suele haber unha hora máis ou menos de transporte hasta chegar ao centro, e ás 9, digamos que empezan a chegar os usuarios ao centro. Aí se lle fai unha pequena aposta diaria onde se lles informa un pouco da realidade, das noticias que acontecen importantes dese día, e se trata de ubicarles, de darlle unha ubicación para que eles se ubiquen tanto no día da semana, no mes no que estamos, se lle recorda pois noticias que van a pasar esta semana, que vamos a facer ese día, que vamos a facer esa semana, que se está movendo no centro, e eso é a diario, pois é unha pequena aposta de uns 20-30 minutos, e logo despois eles van aos seus diferentes locales de aula, é dicir, hai diferentes talleres, eles van rotando todos polos talleres. Entonces aí xa na aposta xa saben eles máis ou menos onde van a facer. Evidentemente eles teñen as súas preferencias, hai talleres que lle gustan máis ou menos, pero bueno, como digamos que son digamos necesarios, teñen que pasar por todos. Entonces a veces teñen talleres dentro do centro, a veces teñen actividades fora como deporte que aproveitan as instalacións tanto da piscina como os pabellóns municipais. E, bueno, en principio un pouco ese o día. Se lles ofrece a media mañá un pequeno tentempié, pois unha froita, un café ou un infusión, e logo despois a hora da comida xantan ali no centro, teñen un tempo de descanso unha vez que acaban de xantar, e logo despois voltamos a facer o transporte. As súas rutinas solen sair ás 4:30 da tarde do centro. E falábasme do deporte, penso que tamén é unha área moi importante para eles, non? Fálame un poquinho tamén de Special Olympics e estes eventos que se fan. Sí, o sea, a asociación con eles pertence desde fai moitos anos a Fadenga, e Fadenga traballa seriamente co seu proxecto de Special Olympics Galicia, que está integrado en Special Olympics España, e a súa vez é un movimento internacional. Entón, Special Olympics o que trata de digamos que achegar o deporte ás persoas con discapacidade intelectual. Como se pode chegar? Pois adaptando, digamos que as necesidades de cada un, de forma individual, é dicir, todo o mundo con discapacidade intelectual pode facer un deporte se somos capaces de prestarlle os medios para que o poida facer, non? Entonces, con eles, desde fai moitos anos, creo que xa máis de 20 anos, está colaborando plenamente con Special Olympics, tanto na organización de eventos aquí en Vilagarcía, unha comarca, como participando en eventos que se organizan incluso fora de Galicia algúns. Entón, o noso movimento deportivo non se rixe por resultados, aínda que os resultados son moi importantes, que non teñen que ver con quedar primeiro ou segundo, sino que ver co beneficio que aportan as persoas, non? Entonces, neste caso, as persoas que nos parece todas síntese moi realizadas e todo moi recoñecidas polo esforzo que fan moito esforzo, e é moi importante, sobre todo para, digamos que a autoestima que teñen eles, e sobre todo tamén por o seu benestar físico tamén. E creo que tamén tedes un grupo de teatro, non? Sí, dentro digamos que dos servicios que temos, pois temos unha pequena escola de teatro onde os usuarios que así o queren poden participar, evidentemente cos nosos recursos e cos nosos medios, pero bueno, a verdad que eles lles encanta, e
e sobre todo encantalle facer representar fora que a xente poida ver o seu traballo, non? Claro, é que recentemente estuvestes no Festival de Artes Escénicas en Pontevedra, non? Exacto, sí. Que tal foi? Exacto, pois moi ben, que é un éxito, evidente, como todo o que fan, e esperemos poder seguir seguindo nesta liña para poder traballar con eles. E que consideras que debería saber a sociedade que non sabe ou que non é consciente sobre a discapacidade intelectual? En principio non se trata un problema de aceptación, creo que se avanzou moito nese aspecto, pero sí é certo que como falaba antes, ese estigma de que son persoas de que non poden participar activamente porque non teñen os recursos, evidentemente o que temos que facer é dotarlles os recursos, non? Pois moitas veces parece algo obvio, pero mellorar a lectura doada para que eles poidan, digamos que, interpretar todos, digamos que a información que ofrece a sociedade. Isto podese trasladar tanto a oposicións, onde hai prazas reservadas para persoas con discapacidade, pois otorgar as ferramentas adecuadas, axeitadas para que eles poidan mellorar e aproveitar, digamos que as opcións que se lle ofrece. E logo despois a nivel social, pois un pouco, pois eso, digamos que despexarnos un pouco de idea desa de que son nenos e que hai que tratalos como tal. Entón creo que o cambio viría un pouco pois aceptar o seu proceso de ciclo vital, non? É dicir, son persoas que, por sorte, digamos que avanzaron moito na súa calidade de vida, eso prolongou a súa idade, entonces son persoas que van a pasar por un estado de nenez, de adulto e de vellez, e así os debemos de tratar. Na asociación, ata que idade poden estar ata indefinidamente ou hai unha idade? En teoría, digamos que os servicios sociais da Consellería si establecen unha idade límite, pero como non hai, digamos que algo alternativo, sería unha residencia de persoas maiores e creemos que cando unha persona non é maior ese non é seu sitio axeitado, pois é verdad que nós chegamos a ter, non agora, pero chegamos a ter persoas de máis de 60 anos. Entón, realmente, todo ven un pouco tamén polas condicións físicas desa persoa e mentais, non? Pero en principio non poñemos un óbice ao que é a idade. Tamén traballades por integralos a nivel laboral? Axudades a integrarse laboralmente? No noso caso, na nosa entidade, non, porque digamos que son persoas gravemente afectadas e realmente moitas deles teñen, digamos que, problemas de psicomotrices e demais que interfieren un pouco pois nesa incorporación laboral. Que necesidades tería ahora mesmo a asociación? Pois ahora mesmo, digamos que a principal e pola que estamos loitando é a creación dunha residencia, dun centro residencial nas mesmas instalacións que temos o centro de día. Estamos vendo que o soporte familiar das persoas con discapacidade que temos está envellecendo e por causas biolóxicas o normal é que sobrevivan a seus pais, seus familiares, entonces queremos darlle un apoio asistencial para, unha vez chegado ese momento, poidamos continuar a nosa labor sin romper un pouco, digamos que esa relación familiar co entorno, non? É dicir, moitas veces, pois, por desgracia que está pasando, que os usuarios teñen que digamos que emigrar a outras residencias fora do seu entorno familiar e eso, evidentemente, pois influye no que falaba desa saúde emocional e esa saúde, pois, digamos que non é acorde co que merecen. E como vai este proceso? Xa empezastes a... Estamos movendo os fíos porque é un proxecto de moita envergadura, é dicir, un proxecto económicamente que se pode levar aos 2 millóns de euros, simplemente o que é a execución da obra, e estamos, pois, ahora mesmo estamos nun proceso de solicitar orzamentos a empresas constructoras para poder ver acometer as fases que poidamos acometer e poder, unha vez que teñamos as fases, optar a posibles subvencións, tanto privadas como públicas, para poder executar o proxecto. Claro. Estas 31 persoas que hai ahora mesmo, non sei se tedes capacidade para máis ou son as prazas que tedes? Si, nós ahora mesmo temos autorizadas 50 prazas. Digamos que desas 31 persoas que falamos, 30 plazas están concertadas pola Consellería, son plazas onde existe un pago, por tanto, por as familias como parte da Consellería, e unha praza está relacionada ca libranza económica, que é unha axuda directa que obtén a familia, non? Entón, nós temos persoal en lista de espera, pero claro, evidentemente o custe de praza para un centro de día está alrededor de 2.300 euros mes, entón eso non é asumible pola maioría das familias e non o que pretende a asociación. A asociación pretende que proporcionar os servicios dunha forma axeitada e, digamos que, accesible para todas as familias. Entón, creemos que o concerto debería ser de ampliar no caso de que existan prazas demandantes, e así o é.
entonces pois estamos á espera de que se poida solucionar ese pequeno problema. Non sei se nós como sociedade podemos colaborar con vos de alguna maneira ou... Sí, a ver, en principio nos contamos con un pequeno grupo de voluntarios, sobre todo participan, como falábamos antes, das organizacións de eventos deportivos, onde si precisamos moito persoal de apoio para poder participar. Aí Special Olympics conta co seu propio grupo de voluntarios, pero nós tamén aportamos o noso grupo de voluntarios. E logo, pois, damos acollida a calquera outra persoa que estea disposta pois, a colaborar con nós. Xa para ir rematando, quería te preguntar para ti que supón estar ali día a día e velos avanzar e velos desenvolverse. Pois como falaba antes, un pouco, un chegase digamos que a despexar esa idea de traballo e centrarse no que é na relación, non? É dicir, eu moitas veces peco de tratalos de un familiar cando son os meus xefes, e a verdad que eles a verdad que son persoas maravillosas, todos, cada un cas súas especificacións e as súas particularidades, e entón eso fai que acudir a un centro de traballo, moitas veces máis conflitos con os propios compañeros que non con eles, entonces digamos que é algo, digamos que un incentivo para poder día a día loitar por eles, porque sabes que estamos facendo por eles e é algo moi recoñecido. Son vos xefes, entón? Son vos xefes, sí. Son moi exigentes. Bueno, como ten que ser. Sí, claro que sí, pero son vos xefes. Bueno, pois moitísimas gracias, Nacho, por vir ata aquí. Gracias a vos por darnos voz, non só a nós, sino ao tecido asociativo de Vilarcía e da comarca, e moitas gracias. Nada, gracias a vostedes tamén por estar aí e vémonos na próxima entrevista.